Tras anos de busca infrutuosa, en 2024 a UCO logrou autorización xudicial para poñer micrófonos nos coches e na casa dos principais sospeitosos da desaparición de Francisca Cadenas. Ao mesmo tempo, colocaban cartéis nos vehículos e nas rúas de Hornacho sobre o caso para propiciar as conversas sobre o asunto. Foi así como, de entrada, oíron a Julián, o irmán máis novo, decir falando só ao entrar no coche: non ides atopar nada, non a ides atopar. Nas grabacións realizadas durante casi 2 anos, os irmáns reafirmábanse niso, pero tamén deixaban entrever como a súa inquedanza ia a máis. Nunha conversa do pasado 4 de marzo, Manuel dicíalle a Julián: téñeno que demostrar, o que sexa téñeno que demostrar. Cando a UCO aumentou a presión coa reconstrución da desaparición de Francisca, un deles recoñeceu: van por ti. E o outro replicaba: van polos dous, pero non teñen probas. Pero Julián, o máis novo, non acougaba e recoñecía explicitamente que o do rincón é o que máis mal rollo lle estaba dando. Esta referencia ao rincón foi determinante para os investigadores, que acabaron confirmando que se trataba do lugar do patio da casa no que sepultaron os restos de Francisca. As análises forenses confirmaron xa que sufriu unha morte violenta e das gravacións dedúcese que houbo unha motivación sexual porque un dos irmáns estaba obsesionado coa súa veciña.